Hoxe vemos a amencer en Corme para coller os mellores percebes do mundo. Roberto, estamos nunhas datas moi especiais. Sí, estamos na semana da festa do percebe do Roncudo. O Roncudo ábrese pa época de Navidad e pa festa do percebe. A intención é a ver se damos un pouquiño por fora das pedras que hai cercadas ali ao Roncudo e despois nos asomamos un pouquiño máis ao faro. Pois aí marchan Roberto e os seus compañeiros a xogar a vida para coller o ouro negro das nosas rochas e nós, tras eles, veña. Esta pedra en concreto chamanlle a moa de vendaval. Isto no inverno ten que ser extremadamente perigoso, non? Sí, hai invernos que non nos deixan acceder a esta pedra. Mi madriña querida, pero iso é unha barbaridade. O produto ben. Canto vos faltará, máis ou menos? Ainda estamos empezando. Eu aquí levarei un par de kilos. E tedes que coller 7. 6. Levo un par de kilos sin limpiar. Eu sigo alucinando coa vosa equipación. Un neopreno É unha rede. e unha rede. As botas, cada un ten dunha maneira, non somos todos iguales. Todo limpiando, sacando yo os mesillóns, o perfil pequeñino, sabes? Pero a diferenza é grande, non? Estes son os grandes. Antes era mellor. Oxe, hai moita xente apañando, xa viches, todos os días non vai ser o mismo. Vostede disto do percebe sabe algo, non? Sei, no Roncudo levo moitos anos, desde os 37 anos. Este oficio é un oficio como é outro, o que pasa que o mar nos respetamos. O pai do meu home morreu no mar, os percebes. A min sempre me dixeron nunca virarlle a espalda ao mar, sempre en frente do mar. Vexo que os mellores son os que máis agochados están. Sí, normalmente sí. Un pouco arriscado, pero a ver, é como todo. Se che gusta, pois estás a gusto. No inverno non ten nada que ver. No inverno é outro oficio completamente distinto. É moito máis perigoso, non podes estar tan quieto, tens que andar correndo, escapando. Ahora é como estar na oficina, casi. A cousa non estivo fácil, non? Bueno, dentro do que cabe non ten queixa. Agora temos que limpialo, sacarle o golfe, a pedra e o percebe pequeno con mexillón e dai xa facemos un documento de transporte que vai pa Lonja de Coruña. Defíneme nunha palabra o voso oficio. Nunha palabra jodido, porque ten un lote de sentimentos. Non sei, unha palabra sola sería moi difícil.